levantámonos da mesa sectorial de educación logo de que a Consellería de Educación se negase rotundamente a retirar o documento. E para nós era unha cuestión fundamental, para os 4 sindicatos, a retirada dese documento, porque entendíamos que é absolutamente inviable desde unha perspectiva organizativa e, desde logo, pon en risco a toda a comunidade educativa e o profesorado en particular. Por tanto, entendíamos que o que correspondía, despois da tomadura de pelo, de que un goberno tivera guardado nun caixón durante semanas un documento á espera do resultado electoral, que se presentase con 48 horas, con menos de 48 horas de antelación, con todos os problemas que iso supón para facer achegas de todo tipo, claro, que despois, evidentemente, se presentase nunha mesa e que non se abrise para nada a posibilidade de retirar o documento para centrarse naqueles cuestións fundamentais que agora xa vos explicaremos, entendíamos que era o motivo que nos tiña que levar a todos a retirarnos desa mesa. A negativa na Consellería foi rotunda e a partir de aí, evidentemente, toca explicar as razóns de fondo desa retirada e anunciarvos xa a resposta que pretendemos que toda a sociedade dea a este protocolo. Xa sin máis, moi brevemente, hai cuestións fundamentais desde a perspectiva sanitaria, desde a perspectiva da protección da saúde, tamén desde a perspectiva laboral, desde a perspectiva do que é a potencialidade dos riscos que se poden dar nos centros, que nos levan a pensar que baixo ningún concepto se pode poñer en marcha o curso escolar 2020-2021 con este protocolo. Inviable nos prazos, inviable nas formas, inviable na irresponsabilidade que supón que a Consellería de Educación derive nas equipas directivas e no profesorado toda a responsabilidade que lle corresponde, absolutamente inconcreta en prácticamente todo o articulado, contradictoria nas medidas que se adoptan e, sobre todo, está absolutamente condicionada por unha cuestión economicista e dunha perspectiva política ultraliberal. O que fixeron foi simplemente acomodar os requisitos e os protocolos que implantan a unha cuestión económica, e a cuestión económica é coste cero. Coste cero, que non haxa contratación de profesorado absolutamente imprescindible para poder afrontar a situación que se nos ven encima. Coste cero para impedir que se reduzan as ratios e que o distanciamento físico que todas as entidades internacionais e mesmo estatais como o Ministerio de Sanidade indican como mínimamente aconsellable que é 1,5 metros, redúcese a 1 metro. E ademais preténdese, como nunha especie de revival, unha pedagogía absolutamente trasnoitada, que o alumnado sexa autómata e que se senten todos nunha mesma dirección e que non se movan durante horas. Porque esa distancia de 1 metro, ademais, vai poder ser inferior sempre cando porten máscara durante o tempo. Estamos falando de aulas de infantil, pero tamén estamos falando de talleres de FP, estamos falando de aulas de música, estamos falando de recintos escolares no seu conxunto e estamos falando, ademais, da posta en perigo de servicios fundamentais como son os servicios complementarios. Os comedores escolares poden reducir claramente os seus usuarios, o transporte escolar tamén pode reducir os seus usuarios, sempre cando a Consellería non lle veña a conta económicamente. Si a todo isto lle engadimos que non se pon ningún tipo de medida concreta para poder paliar un posible novo confinamento e, ademais, non se dá ningún tipo de garantía para que profesorado e familias podan contar con todo tipo de recursos, a pesar de que, supostamente, algo tería que ter aprendido a Administración Autonómica durante estes meses, pois é lógico que, desde a perspectiva social, laboral, sindical, non podemos, baixo ningún concepto, aceptar este protocolo. Por tanto, a petición sindical é a retirada inmediata e a renegociación baixo os parámetros de escola presencial, pero con seguridade. Mirad, se mirades o protocolo, intentades contabilizar en tempo o que levaría a facer todo o que día considera que hai que facer a partir de setembro, é que é absolutamente imposible, non? E despois hai unha cuestión. Que pasou desde o mes de maio, xuño, a agora, para que no anterior protocolo de incorporación do profesorado do bacharelato e de FP, aquelas mulleres embarazadas, docentes e non docentes, que eran algún grupo de risco, puidesen permanecer nas súas casas ao ser grupo de risco mentras non houvese un informe do equipo de prevención, e agora sexa xusto ao revés, e agora teñan que incorporarse e agardar a que os escasos funcionarios que hai, un ou dous por cada provincia, un ou dous, somos máis de 30.000 docentes, analicen toda a documentación que se lle entregue para valorar se esa persoa, pola enfermedade que ten, pode ou non incorporarse. Pero, mentras tanto, está incorporada. Que cambiou? Evidentemente cambiou o 12 de xullo, non?
Antes das eleccións a xente podía quedar na casa, agora non pode quedar na casa e ten que ir. Que cambiou tamén para que aquelas mulleres e homes, traballadores do ensino público, que tiñan fillos que non podían ir á escola porque estaba a súa escola pechada, puidesen quedar con unha tutela legal obrigatoria, cuidando dos seus fillos na casa, e agora non. Agora teñen que ir traballar igual. Quen se vai facer cargo deses fillos e fillas? Ou desas persoas maiores a quen lle pechen o centro de día, e ti teñas a súa tutela, e ti sexa unha persoa dependente do teu cargo. Quen se vai facer cargo desa xente? É que é unha absoluta irresponsabilidade. Entón, claro, que quen vive na irresponsabilidade permanente, nos chamos responsables a nós, onde nós asumimos a nosa responsabilidade, entendemos que o facemos o mellor que podemos. E a nosa responsabilidade é dar resposta a un documento que é absolutamente inasumible e con unha forte xa contestación de todo o profesorado, porque eu creo que todos somos conscientes que nestas escasas horas a cantidade de achegas e a cantidade tamén nas redes sociais, nos correos electrónicos, en todas partes, de profesorado indignado diante deste protocolo, creo que é, pois claramente, bueno, a nós, a referencia que está establecida no documento do Ministerio, esa referencia, en principio, a nós válenos. Válenos e, evidentemente, ten que partir dun concepto que é menos alumnado na aula. A cifra de 15 alumnos en infantil podría ser unha cifra correcta, a cifra de 20 alumnos como máximo en primaria podría ser unha cifra correcta, e evidentemente o distanciamento físico. Ese distanciamento físico é o que ao final vai acabar condicionando. Se mirades no documento da Consellería, aparece nos anexos un croquis dunha aula. Esa é unha aula supostamente tipo, din eles, non? É unha aula de 50 con 30 metros cuadrados. Ben? 50 con 30 metros cuadrados. Primeiro, hai moitísimos centros, tanto de secundaria como de primaria, que non teñen estas dimensións nas aulas. Pero aquí, se contades, vedes que hai 27 asentos. 27. Hai institutos que non van a estar 27, van a estar os 30. Eso sí, van a estar os 30 sin moverse. E sin pasillos. E sin nada. E en un momento do documento dille, no, pero non hai problema, porque van poder levantarse e van poder facer algún tipo de exercicio. Eso dio expresamente o documento, pero en que mans estamos? En que mans estamos para pensar que 30 alumnos de bacharelato, de ciclos informativos de FP ou da ESO, non estamos falando xa dos pequenos, que son complicadísimos, van a estar como autómatas metidos nunha aula, aconsellados ademais que, se é necesario, non haxa recreos, tamén o dio o documento, pero eso sí, que nos podamos estirar nos nosos asentos. Facemos estiramentos, non sei se van a contratar profesorado de Tai Chi ou de yoga, igual é unha nova especialidade docente que descoñecemos, pero esa é a realidade que nos retrata o noso goberno. Non sabemos que é o que vai pasar en setembro. Pode ser que a situación mellore, pode ser, pero todos os indicativos van na dirección contraria. Por lo tanto, nas condicións actuais, nós temos claro que o curso non pode dar comezo con normalidade. E desde o 1 de setembro, evidentemente, chamaremos, desde o 1 de setembro, a claustros, consellos escolares, profesorado en xeral, sociedade en xeral, a mobilizarse permanentemente día a día. Porque temos clarísimo de que isto non pode manterse así, porque é unha irresponsabilidade e é poñer contra as cordas a toda a sociedade, ás persoas que traballamos nos centros educativos, principalmente, e ao alumnado, pero a toda a sociedade en xeral, como antes comentaba, non? Aquí non somos illas. E decías ti, efectivamente, a estas horas, pero máis ou menos, tiña que ter lugar a reunión do Comité Intercentros de Seguridade e Saúde Laboral, a cal declinamos asistir, evidentemente, en coherencia coa decisión que tomamos onte. E hai un detalle que incluso entre nós non o comentamos, e é que hoxe, nesa orden do día, precisamente iba información sobre a contratación a unha empresa para facer unha análise de centros guía. Iso é algo que, en concreto, nós reclamamos desde hai moito tempo, porque, además, como dicía Luz, é o que ven na Lei de Prevención de Riscos. A Lei de Prevención de Riscos di que hai que facer sempre un análise por tipoloxías de centros. É dicir, como antes comentabas, non é igual un centro integrado de FP, con talleres, etc., con un centro de educación especial. Entón, o primeiro que tiña que ter feito a Consellería, pero non agora, antes, era, señores, tipoloxía de centros unitarias, FP, conservatorios, escolas de idiomas, en función de dimensións, en función de idade de alumnado. Cada un deses centros, evidentemente, ten que ter un protocolo específico e a partir de aí, ese protocolo tense que desenvolver. Hoxe iba o anuncio de que van contratar a alguén. Hoxe.